A folla de ruta do BNG está ben clariña e chegamos cada día a máis galegos e galegas. Co sorriso nos beizos, coa man tendida e co corazón aberto, temos que acoller no BNG a todas as persoas que levan Galiza na cabeza e no corazón. Temos que ir transformando ese enorme amor que hai a Galiza, esa esperanza dun futuro mellor, en conciencia política e apoio electoral. É a noso labor primordial e o maior reto nestes intres históricos que vivimos. Pensemos Galiza en grande, percorramos o camiño para engrandecela, abramos de par en par as portas do BNG para avanzar nese obxectivo que só lograremos se o BNG é a casa común de todos os galegos e galegas, porque, como moi ben decía o meu querido e lembrado Bautista Álvarez, hai que incorporar máis pobo, pois en base popular non existe proxecto de país.